A Policía Local do Carballiño vixilará máis intensamente esta fin de semana os espazos públicos. Fronte ás numerosas queixas que está recibindo a Policía pola situación que se está producindo nas terrazas da vila, indican dende as fontes policiais que se están seguindo todos os casos e que incluso xa houbo sancións. Reforzarán a vixilancia. Bares que pechamos a terraza por moito máis alá das 3, 4 da mañá, non? E tamén é certo que foron denunciadas, están as denuncias aí, tramitadas por incumplimento de cierre. É dicir, non é que se este incumplindo nada relacionado co estado de alarma, non? Estáse por ordenanza municipal, neste caso por a lei de competitividade de Galicia, non? Para o xefe da Policía Local, este fin de semana é crucial. Dende hoxe mismo, a Policía intensificou a vigilancia das normas da fase 1 sobre a apertura das terrazas dos bares e lembran que non se pode entrar dentro dos establecementos. Xa comezaron hoxe mesmo a levantar actas de inspección. Este fin de semana creo que vai ser un fin de semana crucial. Nós vamos a empezar xa hoxe a facer actas de inspección nas terrazas. Se se cumplen a distancia de seguridade entre mesas, cunha cousa que se cumpla en vacío, que está a terraza posta en vacío, que chexa ali a cinta métrica e vexas que efectivamente todo está en orden, e outra cousa cando está xa en uso a terraza, que ten os clientes, que ten as mesas, as sillas, e que iso vai a requerir unha outra inspección que é cando a terraza está sendo usada. Como se van modificando as cousas, agrupanse as mesas, a xente non está, bueno, esas cousas pasan. A partir de esta media mañá, incluída a tarde e a noite, vamos a empezar a levantar actas de como están, non denunciando. Digo que me preocupa o fin de semana porque si é certo que cando empezou a semana, o lunes, a fase 1, pois xa houve problemas que houve, pois é certo que este fin de semana vai a ser significativo a todo.